Grupo Parlamentario Popular introduxo dúas proposicións non de lei. A primeira é para instar ao Ministerio de Fomento para que no marco do contrato que Renfe adxudicou a Talgo se dota Galicia de trens chamados Abril para a prestación do servicio na liña Madrid, Ourense, Coruña e Vigo. Estamos a falar duns trens que aunan comodidade con eficiencia, eficiencia tanto no transporte como no que é a contaminación, e, polo tanto, entendemos que deben de ser os que se adiquen a esta liña ferroviaria. Como proposición non de lei, unha vez que o Goberno de España está a dar cumprimento a diversas sentenzas do ano 14 e do ano 16 en relación cos suplementos territoriais que teñen que ver coas peaxes de acceso a enerxía eléctrica en distintas comunidades autónomas. Como saben, a Xunta, con relación ao ano 2013, que é o único en cuestión, tense pronunciado en relativas ocasións, mesmo interposto un recurso contencioso administrativo, porque na orde na que se fijan esas peaxes, eses suplementos territoriais, tamén se inclúe a Galicia, e nos entendemos, e o Goberno así o fai, entende que estamos a falar de tasas ambientais que non teñen que ver coas peaxes. Polo tanto, o que imos a pedirlle a Xunta, co apoio neste caso de toda a Cámara, confiamos, que exclúa a Galicia do anexo da orde que se atopa en tramitación respecto aos suplementos territoriais para o ano 2013, en tanto que os impostos medioambientais establecidos pola Administración Autonómica non debe de ser aboados polos consumidores galegos. Enfrontámonos a unha comisión que quere facer unha especie de causa xeral sobre a sanidade pública galega, polo que din os que a promoven. Desde logo, nós o que imos a facer unha comisión estrictamente relacionada co que piden, que é analizar a incidencia do gasto público, a evolución do gasto público na prestación dos servicios sanitarios, sin prexuzgar, evidentemente, outras cuestións. Evidentemente, tamén analizando na medida en que se xa posible, porque algúns din que o que está subyúdice pois non se pode traer á Cámara, pero despois registran algo que está subyúdice, que é coñecido, non? Como pode ser o da hepatitis C. Intentaremos botar luz sobre todas esas cuestións. Evidentemente, a partir de aí, o presidente outro día informou que se atenden a 4.000 personas o día en os PACs de Galicia, non? Deses 4.000, 30 son no da Estrada, tamén o dixo o presidente outro día, non? Cando se di que teñen que pasar os pacientes, exactamente que estamos a decir? Teñen que pasar aqueles que van todos os días aos PAC, teñen que pasar todos, teñen que pasar algún representante, ou ten que pasar o que diga a oposición. Entón, cando digo todo isto, o digo porque nos vamos a intentar manter aquí a seriedade. En relación cos aforo, total hai 29 asuntos metidos na orde do día, dos cales 24, máis do 80%, 83%, son a iniciativa da oposición, 17 a iniciativa do Goberno e do Grupo Mayoritario, unha vez máis, salientando o feito de que na Cámara a oposición ten capacidade de controlar e impulsar o Goberno, como debe ser en toda a Cámara democrática e como votamos de menos en outras institucións democráticas.